Paseino mal, paseino fatal, pero varios días, podo dicir que de estar morta a bordo, eh. E iba pola tarde, cando meu pai iba po mar, non? "Pero vas a vir outra vez?" Sí, vou ir outra vez." Eu penso que xa tiña esa cousa de ir ao mar porque ao mellor se vas mareaste e tal, xa non queres, vou de albañil ou vou de carpinteiro ou vou do que sea. Pero sempre me chamou a atención, sempre. O patrón é unha parte importante, pero como a dos mariñeiros. Porque o patrón solo non vai ao mar. Ti pois, o patrón pode ser moi bo patrón, pero pono nun barco solo. E o patrón é a tripulación. É todo un conjunto. Pero se non ter xente que te acompañe, ti solo non fas nada. Os barcos grandes, porque van ao País Vasco, van a todas as campañas, ganan cartos. Pero os barcos pequenos somos os que alimentamos as lonjas, porque somos os que vamos todos os días, traemos todos os días o peixe fresco. Nós temos que buscar os bancos de peixe e atopalos, tirar unha luz pa marcalo e depois rodealo, cercarlo, que é o cerco, o que chaman o cerco, non? O aparello hai que cerrarlo por abaixo ten unhas anillas e vai un cabo metido entre as anillas que chamamos a jareta e iso vai cerrando hasta facer o seu copo e despois vamos metendo a bordo hasta chegar ao final en todo. E pois aí xa, se ven algo, metémolo a bordo. O gallapán ese que temos para meter a bordo chámase salabardo porque ven iso de salabardear o peixe. E se ven con mezcla hai que seleccionalo, claro. Vamos unha especie pa unha caixa, outra pa outra. O máis importante é o hielo de cando se mete a bordo. Ese é o máis importante para o peixe. Para que quede ben, e para que quede brilloso, e para que todo. É rutinario, non é? Cando eu, por exemplo, mando largar, cada un xa sabe o que ten que facer. Non teño eu que estar a dicirlle fai isto, fai o outro. Cada un xa sabe o que ten que facer. Peixe do día déixase pa lonja de Bueu. Generalmente o chincho e iso todo que ven na lonja de Bueu está a saltar todo, está salta das caixas. É o peixe máis fresquiño que hai. Mira que hai momentos que se pasa mal, eh? Cando non pescas, cando levas unha mala racha, cando... Pero, non sei, tes esa cousa de ir. Nunca me planteei, non entendes, o de... Pois quedo a traballar na fábrica. Nunca me planteei. Non sei, gústame.